A deputada Rosana Pérez, xunto cos voceiros da formación nacionalista na comarca de Muros-Noia, volveron a demandar da Xunta a elaboración dun regulamento de baleirado e limpeza daqueles encoros que son da súa competencia. Segundo os nacionalistas, non é a primeira vez que fan esta solicitude, obtendo sempre a negativa do goberno galego. Que a Xunta de Galiza estableza un regulamento de xeito urxente para o baleirado e limpeza dos encoros, nomeadamente do encoro do Tambre. Quero lembrar aquí, facer unha pequena paréntese, que isto foi denunciado non só pola Confraría de Noia, sino tamén pola propia Federación de Confrarías da provincia da Coruña, que solicitando que a Xunta de Galiza terme neste asunto. E, en segundo lugar, o que pedimos é que ese regulamento contemple os danos polos que hai que resarcir os mariscadores se en calquera momento se produce un baleirado improcedente. Agardamos que o Partido Popular nesta ocasión se poña do lado dos mariscadores e non continúe, como sempre, ao lado das eléctricas. Dende o BNG comarcal sinalan que se trata dunha atitude enormemente irresponsable da Xunta, que coa súa negativa a protocolizar estas prácticas está a provocar graves consecuencias para o sector do mar, especialmente o marisqueo, como aconteceu hai varios días na ría, cunha nova alta mortaldade de marisco. Trátase de tomar decisións. E aquí o que lle pedimos, o que lle exiximos á Xunta de Galicia é que asuma as súas competencias e se preocupe por un sector que é o motor desta ría. E levamos vendo anos e anos como esta situación única e exclusivamente polos beneficios dunha empresa eléctrica pois se ve agravando a clase traballadora desta ría. Nós, dende o BNG, temos moi claro da man de quen estamos. Estamos da man do sector marisqueiro. Vamos a empezar unha nova campaña do marisqueo o día 3 do mes que ven. Agardamos que sexa unha campaña productiva, que haxa moito berberecho e moita meixa, pero desde logo o traballo da Xunta e do PP da Xunta a este respecto non se ve por ningún lado. Necesitamos que apoyen, que aproben as iniciativas que se levan desde o Grupo Parlamentario do BNG para ese regulamento dos encoros e necesitámoslo xa, non podemos agardar máis porque o sector está en grave risco.